Vou contar un chiste. Vale. Bueno, aí vai, un chiste. Riso outro. Ven Cabrejo, aquí. eu, Ven se nos non contar contas un. chistes, Ven estou nos chamado. contar un, venga, que lo estás deseando. Bueno, Xa que este chiste é de Juan. no, meu non é, Primeiro. eu non dixen nada. Bueno, antes de tirar as pedras avisádeme para escapar. Xa que Juan contou antes que está moi de moda o tema da política, pois resulta que disque que estaban nunha cena políticos, estaba o señor Rajoy ca súa muller, estaba o mítico que foi presidente da Generalitat moitos anos, Jordi Pujol, ca súa dona, estaba Zapatero, bueno, todos estos, non? Entón resulta que a muller de Rajoy achéjase a orella e dille: Rajoy, Mariano, mira que a cubertería esta de plata, faime falta unha cucharilla e xa completamos a colección, rouba. E Rajoy colleuna e po bolsillo. En isto que a muller de Jordi Pujol douse cuenta e dixolle: mira, eles vin que roubaron a cucharilla para acabar a cubertería, nos para empezar, así que rouba unha cucharilla. E Jordi Pujol, o pobre, que xa ten moitos anos, pois colleu a cucharilla, empezou a temblar a man e tropezou ca copa, plan, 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 plan. E puxéronse todos de pé e dixeron: bueno, un brindis, e di Jordi Pujol, polo Barça, que por certo ganou 3-1. Bueno, a muller volveu a insistir e dille: Jordi, eu quero a cucharilla. E volveu a coller a cucharilla e co tembleque na man outra vez a golpear na copa, pim, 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 e dille: outro brindis polo rei. E todo, bueno, a beber. E Jordi xa estaba cansado, pobre, e dille a muller: veña, último intento e tranquilo. E colle a cucharilla e plin, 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 plin na copa outra vez, cos nervios. E xa, bueno, Jordi, xa vale de tanto brindis que vamos a salir de aquí con unha chea que non vexas. E dir, bueno, esta por España, xa que os cataláns decides que non brindamos por España, por España. E o conto quedou tranquilo, pero a muller insistiu a última vez e dille: por favor, Jordi, por última vez, colla. E vai el colla, que a mala suerte outra vez, que claro, tras, na copa, e di, levántase Zapatero e dille: pero a ver, outro brindis por quen? E dille: non, desta vez vou facer magia, mirade, a cuchara po meu bolsillo, e ahora miradelle no bolsillo de Rajoy. Normal, Quero dicir unha cousa. Fora do normal. Que sepades que aparte de salir na televisión de Cerceda tamén salimos na televisión de Camariñas. De verdade? Sí, señor. Está en YouTube.